Un ano máis e xa van 18 a Asociación Adecodea, en colaboración co Concello de Noia, volve a organizar a travesía solidaria entre Testal e o Freixo. Será este sábado a partir das 4:30 da tarde e contará coa participación dun máximo de 50 nadadores. Nas primeiras ocasións ou as primeiras veces solamente participaban nadadores con discapacidade, pero despois optamos que si queremos ser inclusivos, reivindicativos do deporte inclusivo, pois que mellor que facer que a travesía poida facer todos aqueles que nos queiran acompañar na reivindicación do deporte inclusivo. Entón, nada, 18 anos, esperemos que o tempo nos acompañe. O número de inscricións reduciuse a metade este ano para garantir o cumprimento das medidas de seguridade, que serán moi estritas para evitar posibles contaxios. Indicar que este ano hai unha reducción no número de inscritos debido ás garantías de seguridade que hai que cumplir, entonces hai un máximo de 50 participantes. Non se poderán utilizar os vestiarios do Club de Remo como se adoitaba facer e tampouco se celebrará a tradicional merenda de confraternidade, aínda que si se entregará aos participantes unha mochila con habituallamento á súa chegada. Tamén se lles facilitarán máscaras de protección no traslado a porto, tanto en barco como por terra. A piques de concluir o prazo de inscrición quedan apenas 7 vacantes, así que os interesados en participar deberán anotarse o antes posible a través da páxina web galitiming.com. A cota de inscrición é de 10 euros.